A Concelleira de Promoción da Cidade presentou Experimenta Pontevedra, unha cita que terá como fin ser unha porta aberta a crear na Boa Vila un espazo de reflexión a través de instalacións efémeras, conferencias e encontros, unha proposta que promova a interacción da poboación e que poña en valor os espazos públicos da cidade. Nosa idea é que durante unha semana van a estar estudios tanto de deseño como de arquitectura de reconocido prestixio tanto nacional como internacional na nosa cidade creando unhas arquitecturas que de alguna maneira poñan en valor o que está a pasar en Pontevedra na nosa cidade co tema da patronización e de sacar ao coche do ámbito urbano. Serán 4 as instalacións efémeras que se levarán ao abeiro de Experimenta Pontevedra, a xurdida do concurso que estará na Praza de Ourense, unha dun despacho de arquitectura e urbanismo local que estará na Praza de Santa María, outra dun equipo de ámbito estatal que estará no Mercado e outra dun equipo internacional que estará na Praza do Hospital. Al final, con este tipo de proyectos lo que se puede llegar a hacer es visibilizar que pequeñas acciones de arquitectura y diseño permiten eso, ¿no? Transformar la vida de las personas y mejorarla, ¿no? Y generar una comunidad que salga un poco del contexto individual de nuestra casa para hacerlo colectivo. Insistir en que é un festival de deseño non só para arquitectos, tamén está pensado aberto, está pensado para que podan participar xente creativa de calquer campo, sempre que teña que ver con que se sea capaz de facer unha actuación en un ámbito urbano, que o que se pretende son actuaciones non son de coste elevado, son actuaciones en lo que se pretende que o diseñador faga o montaxe ou desmontaxe da actuación. Unha cita mediante a cal o Concello ten como obxectivo que a cidadanía dialoga e reflexione a través do deseño urbano da cidade. Lembren, Experimenta do 20 ao 24 de xuño en Pontevedra.